A Xunta de Galicia aprobou no Parlamento a Lei de Provisión Extraordinaria de Prazas de Difícil Cobertura. Grazas a esta lei, a Consellería convocará 400 prazas médicas por concursos de méritos en oposición. Destas prazas, 23 irán destinadas á comarca do Salnés, 15 serán para o Hospital do Salnés. En primeiro lugar, vamos a convocar por concurso de méritos 15 plazas de especialidades médicas no Hospital do Salnés. Concretamente, estamos a hablar de 4 plazas de medicina interna, 4 plazas de radiodiagnóstico, 4 plazas de 4 plazas de pediatría e 3 plazas de traumatoloxía. Como digo, 15 plazas neste hospital en especialidades médicas. Son especialidades, por outra banda, que máis nos costa cubrir nos comarcais e imos, por tanto, ofrecer esas plazas en propiedade a través deste concurso de méritos. As outras 8 repartiránse entre os diferentes centros médicos da comarca. Imos incluir neste concurso de méritos unha plaza de pediatría e 2 novas plazas de medicina de familia no Centro de Saúde de San Roque, en Vilagarcía, que se unirán ás 4 que cubrimos no proceso do ano 2022. Tamén incorporamos unha nova plaza de Medicina de Familia no Centro de Saúde do Grove, que se unirá a recentemente cuberta por concurso de méritos, a anterior, e unha plaza de Pediatría no mesmo Centro de Saúde. Tamén 2 plazas de Pediatría no Concello de Sanxenxo, ambas as 2 vacantes, e unha praza de Pediatría compartida entre a Illa e Ribadumia, actualmente a cuberta en réximen de interinidade. Estas prazas teñen unha permanencia de 2 anos no posto adxudicado. Segundo o conselleiro, isto garante a atención sanitaria durante este tempo. Ademais, tamén permite contratar a residentes MIR unha vez especializados. É unha medida que, ademais, pretende reter o talento. Por iso, os residentes MIR destas especialidades que acabo de comentar, tanto medicina de familia, pediatría, como interna, traumatoloxía ou radiodiagnóstico, aínda que rematen a especialidade en maio, xa se poderán apuntar cando se abra a convocatoria, de xeito que unha vez que teñan a especialidade compitan e podan participar no proceso. A convocatoria destas prazas farase efectiva no mes de maio. A previsión da Consellería é ir incorporando aos profesionais sanitarios ao longo de todo o verán.